A ponte do Burgo está en perfecto estado e non presenta ningún problema estrutural. Así o confirmaron os enxeñeiros municipais tras a revisión de seguranza realizada nos últimos días. Existe algunha pequena fenda que non ten maior problema de ningún tipo, cubriránse agora, e que ademais, debaixo da ponte, hai, como se chama isto, hai algún ferro dos que sirven para armar o formigón que está á vista. Non hai problema, eso agora pois, solucionase, restaurase, listo, vale? E, ademais, descubrimos que as canalizacións que van por enriba do taboeiro están absolutamente a rente do chan, a rente do piso, e iso obriganos a facer, sí que nos obriga a facer unha pequena adaptación do proxecto. Esta pequena modificación ten que ver coa segunda fase do proxecto que comezou hoxe, a restauración da ponte do Burgo, e máis concretamente coa canalización de pluviais. O Concello reforzará o formigón da ponte co obxectivo de colocar posteriormente a varanda. Esa lousa hai que estirar uns centímetros para fora da ponte para darlle maior firmeza a este formigón e soportar ben sobre ela a varanda. Aproveitando iso, que vamos a estirar un pouquiño esa varanda, esa lousa, pois encastrada dentro da pedra que se poña e absolutamente superficial é onde vai ir a rede de pluviais. Esta adaptación do proxecto, en principio, non afectará nin ao prazo establecido para que rematen as obras, nin tampouco a circulación peonil.